No Val de Verín, o manancial de Cabreiroá brota ofrecendo unha auga de pureza e composición excepcional, recoñecida xa dende finais do século XIX polos habitantes da comarca e peregrinos que buscaban as súas virtudes naturais. En 1904, análises de científicos internacionais certificaron as calidades minerais destas augas. Foi en 1906 cando o recoñecemento de Santiago Ramón y Cajal, Premio Nobel de Medicina, declarou a auga mineromedicinal, avalando as súas propiedades e consolidando o manancial como un referente nacional e internacional. Ese mesmo ano, a auga foi declarada de utilidade pública e comezou a súa explotación para o envasado e distribución a toda España. Para facilitar o acceso aos agüistas, construíuse o emblemático templete octogonal, un edificio modernista decorado con frescos das estacións do ano e convertido no centro do novo balneario. O balneario acadou o seu máximo esplendor entre 1910 e 1936, funcionando co concepto de cidade das augas, moi común nos grandes complexos europeos. Convertiuse en punto de encontro para quen buscaba saúde e lecer, atraendo visitantes de toda España. A Guerra Civil truncou aquela etapa dourada do balneario, aínda que a embotelladora mantivo sempre viva a tradición de conservar e respetar a orixe natural deste patrimonio, que segue brotando na mesma paraxe máis dun século despois. Dende 2006, Cabreiroá pertence á Corporación Hijos de Ribera, continuando unha historia de innovación e calidade cun fondo vínculo con Galicia. Actualmente, a produción evoluciona con toda a gama de auga embotellada, consolidando a presenza da marca nun mercado en crecemento e reafirmando o seu compromiso coa sustentabilidade e a trazabilidade natural. O manancial de Cabreiroá mantén intacto o ciclo subterráneo e a súa composición, un legado que seguimos protexendo para as xeracións vindeiras.